Coas festas do Nazareno chega unha das citas festivas máis importantes da Pobra, que serve ademais de punto final á época estival. A comisión organizadora dos festexos, xunto co Concello, deu a coñecer o cartel das festas, que un ano máis estará repleto de actividades tanto para nenos como adultos, intentando satisfacer tamén a todo tipo de gustos. As festas arrancarán o venres 19 co pregón, a cargo este ano dos membros da banda de música da localidade, a partir das 9 dende o balcón da Casa Consistorial. Este ano vai a dar o pregón a banda de música da Pobra do Caramiñal. Creemos que os rapaces da banda de música teñen que ter tamén un espacio onde poder decir pois un pouco o seu traballo ao longo do ano. A banda de música da Pobra é unha formación de xente moi xoven, traballan moitísimo renunciando a vacacións, bueno, están en edades que ademais claro, porque son edades, están en plena adolescencia, unha gran maioría, e sabedes que é difícil porque a banda require dunha perseverancia e dun traballo, bueno, pois bastante exhaustivo durante todo o ano, e a verdad pois nos gusta terlle este homenaxe, e que poidan subir ao balcón do Concello a dar o pregón das súas festas. Pero sen dúbida o día grande será de novo o domingo coa procesión das Mortallas, que como cada ano atraerá a miles de visitantes. Este ano, como é o día principal, temos un realce na procesión das Mortallas. Un realce que estábamos esperando hai moitos, moitos anos, que é a banda de música da Escuela Naval Militar do Marín. Esta é unha banda que luce moito na procesión xa por o seu uniforme, que é blanco, e eso destaca moito. É a súa profesionalidade que ten esta banda, que das bandas militares será a número un. A música será tamén un dos grandes atractivos destas festas, con actuacións destacadas como a de Monolius Dop, o venres, ou a de Ge Face, o sábado. Tampouco faltarán as tradicionais verbenas coas mellores orquestras de Galicia, como é o caso de América, Panorama ou o Combo Dominicano. E como vén sendo habitual nos últimos anos, un fin de festa por todo o alto, co gran espectáculo de drons e fogos artificiais na zona do Areal.